La candidata del BNG a la alcaldía de Ourense, Isabel Pérez, se trasladó esta mañana al parque de Aponte para realizar las últimas declaraciones ante los medios en vísperas del fin de semana electoral. Isabel Pérez destacó el trabajo realizado estos últimos años como el mejor aval para que los ciudadanos le otorguen su apoyo el próximo domingo. O Bloque Nacionalista Galego nestas eleccións municipais o que se presenta diante da cidadanía coa seguridade de que os que hai 4 anos apoiaron ao BNG hoxe teñen moitas razóns, moitísimas máis razóns para manifestar co seu voto o apoio a unha organización política que traballou, traballa e traballará sempre antepondo os intereses da cidadanía a outro tipo de intereses. También recordó Isabel Pérez que el domingo se eligen los representantes en el Concello y no al Gobierno del Estado o de la Autonomía. Apelamos aos cidadáns para que sexan conscientes nestes momentos de que é o que van elexir o 22 de maio. O domingo están chamados a elexir os concelleiros e as concelleiras para confirmar o próximo goberno local. Neste caso non está en discusión en absoluto quen vai a gobernar en Madrid, si os representantes de Partido Socialista e Partido Popular ou quen vai a gobernar na Xunta, sino quen vai a rexir os destinos desta cidade.